A realidade virtual ofrécenos mundos infinitos para explorar. Pero hai un paradoxo, un problema fundamental. Como é posible caminar por eses universos digitais xigantescos sen sair dos límites do noso salón? Pois ben, este é, sen dúbida, un dos maiores retos tecnolóxicos e, sobre todo, perceptivos do noso tempo. Esa é a pregunta no millón, non si? Pode parecer sinxela, pero é o que lles quita o sono a enxeñeros e psicólogos por igual. A ver, como se consegue enganar o corpo e a mente para que sintan que están nunha viaxe sen fin cando en realidade están pechados nun espazo limitado? Pois este reto ten nome oficial. Coñécese como o problema do corredor infinito, e precisamente o punto de partida para un feixe de solucións superenxeñosas que imos ver agora, cada unha cun enfoque totalmente distinto para resolver este crebacabezas. A ver, a primeira estrategia é, digamos, a máis obvia. Se non se pode avanzar, por que non facer que sexa o chan o que se mova? E con isto entramos de cheo nos chamados sistemas de reposicionamento. Aquí temos algúns exemplos. A idea, no fondo, é simple, aínda que a execución é outra historia. Trátase de anular físicamente o movimento de avance. Penses en unha cinta de correr que vai na dirección contraria ou nun chan de baldosas que se moven soas. O obxectivo é sempre o mismo, que a persoa camiñe e camiñe, pero sen chocar nunca contra a parede. Básicamente hai dúas grandes familias. Por un lado, os sistemas activos, que son auténticas obras de enxeñería. Falamos de cintas de correr omnidireccionales que permiten andar en calquera dirección. E polo outro, os sistemas pasivos, que son, máis sutís, máis tramposos, se quere. Empregan superficies que esbarran muitísimo e uns zapatos especiais. O truco é que os pés escorreguen cara atrás a cada paso, creando a ilusión de avance sen case moverse do sitio. Claro, todo isto está moi ben, pero quen ten sitio na casa para unha desas máquinas xigantes? Son impresionantes, sí, pero para a maioría da xente non son nada prácticas. Entón, que outras opcións hai? Pois isto lévanos directamente á segunda gran solución. E aquí a cousa cambia. Esquécese a maquinaria pesada. Entramos no mundo dos xestos de substitución, ou proxy gestures en inglés. A idea é ben sinxela, facer un xesto físico que actúe como un substituto, como un proxy, de dar un paso de verdade. E aquí podemos ver algúns exemplos. En vez de camiñar de verdade, faise unha acción calquera e o sistema de realidade virtual interpreta esa acción e a converte en movimento no mundo digital. A clave é que esta ya é unha solución baseada en software e sensores, non en trastos mecánicos. E hai moita variedade, O máis intuitivo, claro, é camiñar no sitio, o típico de marchar. Pero os estudios din que outras cousas, como dar toquiños cos talóns, poden sentirse máis naturais en cuanto ao esforzo que se fai. Logo está o de abanear os brazos, que cansa menos, pero claro, déixanos sen poder usar as mans. E tamén se pode usar a inclinación do torso para controlar a velocidade. Como se ve, cada gesto teñe as súas vantaxes e os seus inconvenientes. A ver, ata agora todo se centrou no corpo. Ou movemos o chan ou movemos o corpo. Pero a terceira solución é outra historia. É sen dúbida a máis fascinante de todas, porque xa non falamos de mecánica, falamos de meterse directamente co cerebro, coa neurociencia e coa percepción. Benvidos e benvidas ao increde mundo da camiñada redirixida. Ollo, porque esta técnica non busca nin cancelar o movimento nin finxilo. O que fai é algo moito máis sutil. Manipula a percepción para guiar o noso camiño físico, sen que nin siquera nos deamos conta. Isto é case maxia. O sistema de realidade virtual vai rotando o mundo digital dunha forma tan lenta e sutil que o cerebro é incapaz de notalo. É parecido ao que pasa cando alguén se desorienta nunha habitación ás esculas. Cree que está andando en liña recta, pero en realidade está debuxando unha curva. O resultado final? A persoa está convencida de que avanza en liña recta, pero o que está a facer é camiñar en círculo, manténdose sempre dentro do espazo de xogo. E como fan este truco de maxia? Pois hai dúas maneiras principais. A primeira é a manipulación da perspectiva. Consiste en aplicar pequenas ganancias. Imaginemos isto, ao xirar a cabeza a 90 graus, o mundo virtual xira 93. Esa diferencia é mínima, o cerebro non a capta, pero pouco a pouco esa pequena desviación acumúlase e desvía o noso rumbo por completo. A outra técnica é a manipulación do contorno. Esta aproveitase do que se chama cegueira ao cambio. Por exemplo, mentras non se está mirando, o sistema pode cambiar lixeiramente o ángulo dunha porta. Vale, entón xa temos 3 formas de camiñar infinitamente nunha habitación. Pero, é suficiente? A ver, a locomoción é só unha peza do puzzle. Para que a experiencia sexa de verdade crible, non basta só con moverse. Hai que sentir que unha se está a mover. E aquí é onde entra o concepto clave, a retroalimentación multisensorial. O noso cerebro é moi desconfiado.
Non se fía dunha única fonte de información. Para creer que algo está pasando de verdade, necesita que todos os sentidos toquen a mesma canción. Necesita unha sinfonía de estímulos que sexan coherentes. A clave de todo isto é que a sensación de realidade non ven só da vista, ni moito menos. É unha mestra super complexa de datos. Vemos como o chan pasa por debaixo, escoitamos os nosos propios pasos, sentimos a vibración en cada pisada e o noso oudido interno, o que controla o equilibrio, detecta a aceleración. Cando todas estas pezas encaixan é cando a maxia da inmersión sucede. A ver, imos por partes. Primeiro, a información externa. O que vemos e oímos, como o movimento da paisaxe ou o son dos pasos. Despois, a información interna, a que ven do noso propio corpo. O sistema vestibular do oído que nos dá o equilibrio e a propiocepción, que é unha especie de sexto sentido que nos di onde temos as pernas sen necesidade de miralas. E por último, a información eferente, que son simplemente as ordes que o cerebro lles manda aos músculos para que se movan. E aquí ven o máis importante. Cando hai un conflicto entre os sentidos, o cerebro ten un favorito indiscutible, a vista. Este fenómeno se chama dominancia visual, e é precisamente o que fai que a camiñada redirixida funcione. Dá igual que o oído interno ou os músculos digan que estamos xirando. Se os ollos din que imos rectos, o cerebro cree os ollos. E punto. Entón, resumindo, cal é a solución perfecta? Pois ninguña. Aínda non. Os sistemas de reposicionamento permiten nos dar pasos de verdade, pero son caros e faltalle esa sensación de equilibrio. Os xestos de sustitución son baratos e non ocupan espazo, pero poden romper a maxia da inversión. E a camiñada redirixida é a que se sinte máis natural, pero necesita bastante espacio físico. O máis probable é que o futuro non estea nunha soa destas ideas, sino nunha mestura intelixente das tres. E o máis fascinante de todo é que este reto tan moderno conecta directamente cos soños dos pioneiros da realidade virtual. Xa en 1965, Ivan Sutherland imaginaba un mundo digital que se puidese tocar, un país das maravillas polo que se puidese camiñar, como Alicia. Hoxe estamos máis perto que nunca dese soño, pero, irónicamente, o simple acto de dar un paso segue a ser o noso maior obstáculo. E con todo isto, chegamos á última pregunta, a pregunta do futuro. O día que resolvamos por fin o problema do corredor infinito, cando a frontera entre un paseo real e un virtual desapareza, que portas se abrirán? Como cambiará o traballo, a educación o entretemento? O camiño aínda é longo, claro, pero cada paso que damos, sexa real, finxido ou redirixido, achéganos un pouco máis a esa resposta.